Una propuesta antidemocrática. A Xunta declara a semana do 25 de xullo a Semana Digital de Galicia. A partir do luns vai haber varios actos para explicar en que proxectos se van investir ata 2020 1.500 millóns de euros entre fondos públicos e privados. Alberto Núñez Feijóo di que o objetivo do plan é modernizar a economía e que ningún galego quede excluído do progreso digital. O presidente presentoulles as principais empresas do país a Axenda Digital 2020, isto é, cales son as prioridades para a modernización tecnolóxica de Galicia, un texto disponible dende hoxe na web da Xunta. Segundo Alberto Núñez Feijóo, as novas aplicacións axudarán a dar mellores servizos na sanidade, na educación e no benestar, e servirán tamén para aumentar a productividade. No plan investiránse 950 millóns de cartos públicos e prevé mobilizar outros 600 millóns de fondos privados. Si invertimos en tecnología, recuperaremos máis rápido un crecemento económico e, en segundo lugar, si invertimos en tecnología, ese crecemento económico será sostible e virá para quedarse nas próximas décadas na economía galega. Espero de ser iso, por lo tanto, que esta xenda sexa un primeiro paso na recuperación social que ten que vir despois da recuperación económica. O reto é que en 5 anos o 100% da poboación teña unha cobertura mínima de 30 megas e que o 50% dos fogares dispoñan de banda larga por riba dos 100 megas. 200 grandes empresas aeronáuticas como Airbus e Boeing van estar en Santiago.